Día histórico para Noia, así cualificaba o rexedor Santiago Freire a sinatura do convenio de colaboración entre o Concello e a Consellería de Sanidade, que posibilitará a construción dun novo centro de saúde na localidade. Unha bella reivindicación que agora será logo unha realidade. Hoxe creo que é un día importante para Noia, é un motivo de satisfacción ter a oportunidade de asinar este convenio. Estamos seguros que dende a Consellería se van a dar os pasos o máis dilixentemente posible para que sexa unha realidade canto antes, e creo que, como ben decía o conselleiro, os profesionais sanitarios que tamén, demandaban e estaban facendo uso das instalacións actuais, e enténdese que hai unha serie de servicios que se van a ver ampliamente mellorados e reforzados a través desta construción, pois vais a dar unha resposta axeitada. O conselleiro de Sanidade fixo referencia a que o de Noia será o primeiro centro de saúde da provincia da Coruña da fase 1 do Plan de Infraestructuras Sanitarias de Atención Primaria. Estará situado nunha parcela de titularidade municipal en San Lázaro, duplicando a superficie do actual. Pasamos de 1.780 metros cuadrados que ten o edificio actual a máis de 4.200 metros cuadrados na nova ubicación. En segundo lugar, vai ser un edificio exclusivamente de uso sanitario, coas ventaxas que isto permite á hora de ordenar a asistencia. E, por suposto, vai ser un inmueble moderno, vai poder as instalacións, vai complementar substitucións de máis de 25 anos que ten o centro actualmente. Segundo el, será un edificio de uso exclusivo sanitario, no que, ademais da capacidade, se mellorarán os servizos a prestar aos veciños, incluindo unha consulta de higienista dental e ampliación da área pediátrica, entre outras. Vai a mellorar tamén a organización asistencial, permitindo, por exemplo, que haya hasta 4 salas de técnicas que nos vai permitir, por exemplo, desenvolver con facilidade as retinografías, as ecografías, as espirometrías ou os electrocardiogramas ou mesmo a cirurxía menor. Tamén vamos a aproveitar mellor o equipamento deste xeito que se incorporou no ano 18, por exemplo, o equipo de rayos que se incorporou neste centro, ou tamén os 3 electrocardiógrafos ou o espirómetro que chegaron no ano 2020. Vamos ter unhas salas específicas para usar eses equipos. Tamén vai haber un espacio para unha consulta de higienista, xunto con odontoloxía, e que se van a incorporar vestiarios na zona de fisioterapia que, tamén son importantes. Unha vez asinado este protocolo, o seguinte paso será sacar a licitación ás obras, un proceso que levará xa varios meses. A intención da Xunta pasa porque poida estar operativo o máis axiña posible, o que permitirá deixar de empregar as actuais instalacións da Casa do Mar, un edificio xa antigo, con máis de 25 anos, que presenta a día de hoxe innumerables carencias.